Bos días, chicos e chicas. Hoxe vamos a ver un conto moi bonito que nos fala de perseguir todo aquelo polo que soñamos. Comezamos. O conto de hoxe titúlase A vaca que subiu a unha árbore. Tina era unha vaca moi curiosa. Quería descubrilo todo. Tiña a cabeza chea de ideas maravillosas, pero as súas irmás parecíanlle moi tontas. Imposíbel, ridículo, parvadas, dicían sempre. As súas irmás só lles interesaba unha cousa, herba fresca e gustosa. Un día que Tina estaba explorando o monte, decidiu tentar algo novo. Comezou a subirse a unha árbore. Enriba, subiu. E cando chegou ao máis alto, non podía crer o que atopou. Pola contra dos dragóns que vira nos seus libros, este era simpático e vexetariano. Pasaron toda a tarde partillando historias incribles e soños fantásticos. Tina estaba desexando contarlle todo ás súas irmáns. Pero as súas irmáns non se impresionaron. Os dragóns non existen. As vacas non soben ás árbores. Imposíbel, ridículo, parvadas, dixeron. E así foron á cama tan tranquilas. Pero á mañá seguinte, Tina non aparecía. As irmás acacharon unha nota. Fun voar co dragón do monte. Tina. Isto xa era desorbitado. As tonterías de Tina foran demasiado lonxe. As irmáns decidiron ir buscala para levala de volta ao fogar. Por primeira vez aventuráronse máis aló do prado e entraron no monte. Non se imaxinaran nunca que era tan fermoso. Entón, cruzóuselles algo moi raro. Imposíbel, dixeron. Pero a primeira vaca comezou a ascender e unha tras outra foron subindo. O mundo máis alá dos prados era extraordinario, pero onde estaba Tina? De súpeto miraron cara arriba. Era imposíbel, era ridículo, era unha parvada, pero certo, Tina estaba voando. E cando lle preguntou se querían voar con ela, as súas irmás dixeron algo que nunca dixeran antes. Sí, por que non? E a partir daquel día só desexaban descubrir ata onde poderían chegar. E, colorín colorado, este conto está rematado. Espero que nos gustase tanto como a nós. Un saúdo, chicos.